Boas noites. Segunda xornada do xuízo polo dobre crime de Xermade. Na xornada de hoxe prestou declaración o pai do único acusado, Brais Lozano. O proxenitor de Lozano recoñeceu que o outro acusado, Juan José Calaza, que morreu no cárcere, tiña o seu fillo totalmente dominado. Tamén recoñeceu que o seu fillo tiña problemas coas drogas dende os 13 anos cando foi captado por Calaza. Sobre a participación de Lozano no crime de Burgás, dixo que está seguro de que el non foi e que así llo dixo un día que o foi a ver ao cárcere. A defensa de Lozano pedirá a libre absolución do seu cliente, argumentando que a única supervivinte do crime, a esposa e nai dos dous falecidos, incurriu en contradiccións no seu testemuño. A xefa de proxectos da Deputación, Ana Belén Mera, foi gravada por axentes de aduanas mentres ofrecía información privilexiada ao empresario Manuel Santiso antes da adxudicación dunha obra. Así o publica hoxe El Progreso. A xefa de proxectos da Deputación, Ana Belén Mera, foi gravada ofrecéndolle a Manuel Santiso, propietario de Sanle, que pasase polo seu despacho a recoller uns datos para ir pedindo orzamentos e así adiantar tempo para cando obtivera unha adxudicación. Segundo informa o xornal El Progreso, na súa edición de hoxe, os funcionarios de vixianza aduaneira que investigan o caso Pokémon pediron o pasado 12 de xuño a imputación de Mera, en concreto, só polo cobro de cantidades de diñeiro a dúas empresas ás que ao mesmo tempo dirixía obras do organismo provincial. O informe de conclusións, o derradeiro sobre a funcionaria da parte sobre a que se levantou o segredo, sinala que Mera puido incorrer nun delito de negociacións e actividades ilícitas a funcionarios públicos, pero non mencionan os presuntos delitos moito máis graves que lle atribúen ao outro enxeñeiro da Deputación, José Antonio Mondelo. Polo momento, nesta última entrega do caso Pokémon, non figura a imputación da funcionaria, malia que a tenor do informe de aduanas, esta sí que se vai a producir. Mera anunciou onte a través dun comunicado que se ia persoar hoxe mesmo nos xulgados de Lugo para coñecer de que se lle acusa e aportar as probas e todo tipo de documentación para demostrar a súa inocencia. Ademais, na mesma nota, Mera sinala directamente o seu compañeiro José Antonio Mondelo e asegura que as súas acusacións son totalmente falsas. Unha vez máis, os veciños do Parque Rosalía de Castro piden o cese de ruído durante as festas do San Froilán. Presentaron onte unha demanda ante o xulgado contencioso administrativo número 1 de Lugo, na que denuncian que o Concello vai burlar as medidas cautelares ordenadas no 2013. Explican que no programa das festas se anuncian os concertos para máis tarde das 10 da noite, co cal se incumprirían as medidas cautelares que ordenaban silenzo a partir desa hora determinados días. Os veciños denuncian que así se vulnera o dereito ao descanso das persoas, polo que lle piden ao xulgado que adopte as medidas necesarias para que se cumpra esta resolución xudicial. Tamén comezou xa a instalación dos postos que conformarán a Feira de Artesanía e Gastronomía na Avenida Ramón Ferreiro. A colocación destes postos é unha das medidas coas que o Concello de Lugo quere impedir a colocación de manteiros que se ubicaban na mediana todos os anos, chegando incluso a repartir o espazo e a vendelo e alugalo entre eles. A colocación dos postos xerou algunhas queixas dos veciños da zona polo corte de pasos de peóns e cambio de sentido para os vehículos á altura da Rúa Cambria. O Ministerio de Agricultura, Alimentación e Medio Ambiente comezou coas obras de demolición dun dos antigos depósitos de auga da cidade ubicado na Piringalla. Esta demolición faise polos fallos estruturais do depósito con numerosas gretas que fan imposible o seu arranxo. Estes traballos encadranse na terceira fase das obras de ampliación do abastecemento da cidade que teñen unha inversión total de 7,7 millóns de euros. Esta cantidade é cofinanciada nun 80% polo Ministerio e nun 20% polo Concello de Lugo.
Os traballos teñen un prazo de execución de 14 meses e consisten na execución de 2 eixes de conducción que finalizarán o anel hídrico da cidade. Desta maneira garántese a calidade e cantidade da auga en todo o concello. Con esta fase lo que estamos es ampliando y cerrando ese anillo hídrico, una conducción por la zona al norte del río Miño, a la margen derecha del río Miño, que va a facilitar con esta conducción de abastecimiento en alta que el ayuntamiento pueda suministrar a través del enganche a la red municipal pues a toda una zona que ahora mismo no tiene abastecimiento desde la red de abastecimiento del concello. Y por la otra parte, pues lo que hacemos es incrementar la garantía de suministro, la conducción que prolonga el anillo desde las Gándaras hasta la carretera de Fonsagrada, si bien ya tiene esos puntos conexión a la red municipal, lo que hace esta conducción es garantizar que esa red siempre esté bien suministrada y que incluso en esta zona que queríamos destacar, que se encuentra el hospital, pues este incremento de la garantía va a permitir prescindir de un rebombeo que en una ocasión se tiene que utilizar y que la garantía de suministro al hospital sea mayor, teniendo en cuenta que es una zona o una infraestructura evidentemente sensible. Estamos hablando que con el anillo hídrico se malla la ciudad, es decir, que se garantiza el suministro porque desde distintos puntos de la red se puede estar abasteciendo las mismas zonas y estamos hablando de un sistema de abastecimiento que puede ser ejemplo pues no solamente para otros concellos de Galicia sino para otras zonas de España. Un sistema de abastecimiento con una etapa con todos los sistemas tecnológicos más avanzados. Hablábamos antes también de la ozonización, que es uno de los sistemas que ahora se están incorporando en las nuevas etapas, pero que todavía hay muy pocas potabilizadoras que cuentan con ello, que garantiza la calidad y toda esta gran inversión que se ha hecho tanto en depósitos como en nuevas conducciones que garantiza la cantidad. Por tanto, hablamos de un sistema puntero tanto en cantidad como en calidad. A Deputación aprobou hoxe en pleno por unanimidade unha moción do Partido Socialista para pedir aos gobernos do Partido Popular que doten ao rural dunha maior seguridade, xa que, segundo defenderon os socialistas, na provincia de Lugo aumentaron un 45% roubos con violencia no último ano. Pola contra, os populares defenderon a xestión da delegación do Goberno e pedironlle a Gómez Besteiro que non xere alarma. Os populares defenden que o ratio de axentes está moi por enriba da media nacional. Tamén defenderon, segundo os datos do Ministerio do Interior, que na provincia se reduciu a criminalidade. Ata aquí a información de hoxe, pero nuns minutos voltamos con toda a actualidade deportiva. Deixámolos agora coa exposición do arte na panadería romana que se pode ver no Centrad. Moi boa noite.
A xente que quero, recoméndolles Galicia. Praias hai moitas, pero como estas... Porque para ver grandes paisaxes non fai falta facer longas viaxes. Polo marisco, e polas patacas e o pan que aquí saben a marisco. Se che gusta o verde, onde mellor? As túas vacacións polo bo camiño. Galicia, o bo camiño. O Breogán anunciou a contratación temporal de Cris Mortelaro, que ven a cubrir a baixa de Mamadou Samb e que hoxe xa adestrou cos seus novos compañeiros. Yo creo que nos puede aportar primero experiencia, ¿no? Es un jugador ya de 32 años, ya ha vivido muchos años en el baloncesto español, conoce la de Coro. De hecho, bueno, estuve ahora viendo un partido con él de Burgos y conoce a muchos jugadores de Burgos y para nosotros es importante teniendo en cuenta la plantilla que tenemos. Y aparte de eso, bueno, obviamente es un jugador que conoce el juego, sabe jugar, intenso, duro. Creo que puede aportarnos muchas cosas y sobre todo ahora con la ausencia de Mamadou. El hecho de que sea un jugador experimentado, que conozca el juego, es un jugador listo, sabe jugar, eso también nos va a dar muchas ventajas que hasta ahora no estábamos teniendo problemas para entender el juego, algunos conceptos ofensivos. De hecho, por la mañana en situaciones de 5-0 él asimiló muy fácil las cosas y eso para nosotros va a ser importante y básico ahora mismo porque estamos muy verdes, como ya venimos diciendo las últimas semanas. Por ahora vamos a pensar que es temporal, obviamente pues si el jugador pues lo hiciera bien, pues habría que ver muchas variantes, muchas variables, pero en principio viene estas fechas nada más para sustituir a Mamadou y pues ya se tomarán decisiones que se tengan que tomar. Estaba entrenando en el equipo de León, esperando por un equipo y bueno, pues he querido quedar en forma, estar en forma y esta oportunidad es buena para mí y a ver qué pasa. Sí, yo he jugado contra mayores de mis compañeros. Sé que Lugo es un equipo con mucha historia y un buen equipo en esta liga. Y ahora quiero aportar 100% por Lugo. Pues cualquiera es necesario. Puedo luchar y en rebote y en ataque también, y especialmente en defensa. Pero cualquiera es necesario para ayudar a este equipo, puedo hacer. Aquí es más de defensa y quiero concentrar en esta parte de juego. Y bueno, puedo aportar, anotar también, pero quiero concentrar en este faceta de juego, en defensa y luchar y rebote y cosas así. Y igual en ataque las cosas van a pasar bien también. Despois de recuperar a senda da victoria ante o Osasuna, o Lugo afronta un novo reto, puntuar no campo do Barcelona B, o que está considerado como o mellor filial do mundo. O Club Deportivo Lugo regresou hoxe ao traballo despois da vitoria ante Osasuna. Os xogadores de Quique Setién exercitáronse en dobre sesión no campo da Campiña para comezar a preparar o difícil partido do sábado ante o Barcelona B, o que para moitos é o mellor filial do mundo. Este encontro será moi semellante ao do Osasuna para os pupilos de Setién. O equipo culé tamén ten un gran potencial ofensivo e conta cun estilo de xogo semellante ao dos lucenses, pero con moita máis verticalidade, algo que podería beneficiar ou, cando menos, non incomodar os albivermellos, que tralo visto sábado no Anxo Carro, aceptan os intercambios continuos de golpes. Por iso, os lucenses queren aproveitar a debilidade e os despistes azulgranas en defensa. O filial barcelonista ten todo o seu potencial no centro do campo e na dianteira, ademais de contar con laterais con moita profundidade, circunstancia pola que quizáis aínda non conseguiron deixar a súa portería cero no que vai de temporada. Precisamente, é de aí de onde queren tirar proveitos de Setién. Ademais, Luis Enrique, o técnico do primeiro equipo blaugrana, pode xogar algunha carta a favor do Lugo, xa que pode convocar a xogadores habituais no esquema do Barcelona B, como pode ser o caso de Munir ou de Dongu, o máximo artilleiro do filial blaugrana.
Isto foi todo pola nosa parte, pero poden seguir informados a través do xornal El Progreso e do portal do grupo elprogresogaliciae.com. Que teñan moi boa noite, vémonos mañá. A xente que quero, recoméndolles Galicia. Praias hai moitas, pero como estas... Porque para ver grandes paisaxes non fai falta facer longas viaxes. Polo marisco. E polas patacas e o pan que aquí saben a marisco. Se che gusta o verde, onde mellor? As túas vacacións polo bo camiño. Galicia, o bo camiño.